A Pobra clamou un día máis para contar co PAC en horario de tarde. O vindeiro xoves concentraránse en Santiago ante a sede da Consellería de Sanidade. O Centro de Saúde da Pobra foi un venres máis o punto de encontro da veciñanza que non cesa nas súas demandas para contar coa mellor atención aos pacientes. Decenas de persoas congregáronse ás portas do ambulatorio, protestas que están a dar os seus froitos, xa que só queda unha vacante dun médico de familia por cubrir. A situación dos facultativos no Centro de Saúde de Pobra está prácticamente sen ningún cambio. Seguimos cos 6 médicos o mismo, un parece que ocasionalmente está aí sempre nesa balanza de que sí e de que non. Entón, a situación en este intre temos que decir que está o mismo. O gran problema que seguimos tendo aquí neste Centro de Saúde é o PAC. O PAC sigue sin funcionar. A xente deste concello ten que desplazarse a Ribeira. O Hospital da Barbanza, se a emerxencia é moi grave, opcións que contan coa súa parte negativa. Que isto único que nos condiciona é a colapsar o Centro de Saúde de Ribeira, que se ten as súas dificultades de atención sanitaria e de atención facultativa en todos os aspectos, e do mesmo xeito que colapsamos tamén o hospital se non é realmente unha emergencia. E ese como está a situación ahora mismo, non só no Concello da Pobra do Caramiñal, senón está ahora mismo nestas condicións, se pode dicir que en toda a comarca do Barbanza, non? Entón, temos que tomar medidas. O día 15 vamos a estar nesa concentración que se programou en Santiago para reclamar aos Sergas que de unha vez por todas faga unha atención digna e sanitaria á comarca do Barbanza, que estamos totalmente coxos todos os concellos e todos os centros de saúde. Concentración que se moveu de data, inicialmente estaba prevista para o venres 16, pero a folga de autobuses convocada para ese día obrigou a plataforma a cambiar a concentración en Santiago para o xoves 15. A ela acudirán numerosos veciños da Pobra para recuperar principalmente o PAC de tarde. Loitando para solucionar os problemas que ten a sanidade pública. Eu vou contar un caso personal que me pasou fai uns días. Tuven que traer a miña filla porque estaba con unhas placas tremendas, xa non é a primeira vez nin a segunda, sabe o que lle pasa. Entonces tuve que traer a urgencias con 39 de fiebre, me cheguei aquí e me dixeron que imposible, que tiña que ir para Ribeira, porque aquí non existe PAC desde as 3 da tarde. Eso é o que queremos agora conseguir, que nos poñan o PAC ás 3 da tarde, porque a partir das 10 está moi ben, pero das 3 e ás 10 que facemos? Temos que andar a desplazarnos a encher outras urxencias que tamén teñen as súas. E apunta que cada pobo debería ter o seu servizo de urxencias. Unhas 3 da tarde. Isto é todo. Bueno, a min tamén me pasou que fixe unha analítica, pedín a cita para saber os resultados e me deron para 17 días despois. O sea, ben non estamos. Este xoves, a veciñanza de Ribeira, Guiñó e a Pobra estarán en Santiago para protestar ante a sede da Consellería de Sanidade e reclamar que se cubran todas as prazas vacantes e se reactive o PAC de tarde no Centro de Saúde pobrense.